Seguimos no Faladoiro hoxe, celebrando o Día das Letras Galegas, un programa especial dedicado a Roberto Vidal Bolaño, homenaxeado deste ano. Están connosco Belén Quintáns, a súa viúva, acompáñanos tamén Manuel Guede, o director do Centro Dramático Galego, o académico e dramaturgo Euloxio Ruibal e José Víctor Carou, responsable da programación cultural do Concello de Santiago. Quedámonos falando da obra de Roberto e da situación tamén do teatro galego. Eu quería pedirlles, xa sei que algo tópico, socorrido nestas datas, pero que destacaran algo do teatro, da obra de Roberto Vidal Bolaño, algo que lles guste especialmente. Antes falaba Manuel Guede do contemporánea que é a súa obra, pois a partir deste punto, algunha outra cuestión que destaque especialmente da súa obra. E logo xa nos entramos tamén no terreo das anécdotas, porque sei que algunha ten Guede que contar algunha cousa que lembraba agora na publicidade relacionada con algunha obra. Pero o académico que temos na mesa, se ten que destacar algo da obra de Roberto Vidal Bolaño, que sería? Pois Moitas cousas, bueno, sí, é complicado, sí, pero unha obra moi algo que o defina especialmente. moi varia, complexo. Para min o espazo, o tratamento do espazo. Estou a máis traballando niso e penso que o coñezo un poquinho ben e realmente utilizaba con unha gran sabiduría o espazo para estruturar as obras. Eu penso que el partía do espazo, partía de Compostela porque ademais as mellores obras, xa que un pouco te refires tamén a iso, as mellores obras eu penso que son as situadas en Compostela, ou que teñen que ver con Compostela, como Días sin Gloria, que non chega ou case non chega pero a Santiago, pero que sí que pode entrar dentro do ciclo ese xacobeo, como algún dos estudiosos o definiu. Bueno, pois eu loxo teno claro, non sei se Manuel Guede tamén. Non, bueno, é dicir, a obra de Roberto, a contemporaneidade que Zumega ten que ver coa súa, creo que, formación de espectador cinematográfico. E eu sempre creo que hai un punto de inflexión porque Roberto creo que era unha esponxa, como corresponde a calquera autor, é dicir, era capaz de esponxar todas as experiencias, pero creo que hai un punto de inflexión que ten que ver co seu percorrido biográfico que é determinante, que é no momento no que el, por de diferentes razóns, abandona provisoriamente a práctica teatral e vive profesionalmente da dobraxe, como dobrador e como director de dobraxe. Eu creo que aí, é dicir, ese punto de inflexión na súa trayectoria vital tamén determina que teña que entrar no fondo da estrutura cinematográfica e, por lo tanto, hai fornecer un coñecemento sobre como se construe o guión cinematográfico que logo, efectivamente, xa no seu segundo ciclo literario, a partir do teatro de aquí, a partir de Saso Tenor, efectivamente se visibiliza, se percibe moi ben, con moita claridade, porque anteriormente, digamos, o ciclo anterior, Antroido, hai outro tipo de linguaxe. A partir do momento no que el pon en marcha o teatro de aquí e escribe para o teatro de aquí, toda a súa produción ten clarísimamente a condición máis que de texto teatral de guión cinematográfico. E iso é o que determina a súa modernidade, non? A ver, José Víctor, a túa... Sí, abonando un poquinho a visión de Guede, un tema que está salindo recurrentemente estes días, non? Como 10, 15, 20 anos despois, a actualidade dos textos da proposta escénica sigue completamente vixente. Probablemente ese amor polo cine, ese amor pola súa cidade, esa poética especial, se amalgame dá como froito un material teatral e literario que hoxendía, en unha situación tan especial como a que vivimos, ten unha vixencia total. A muller de Roberto Vidal Bolaño concorda ou engade algo máis, algo diferente? No, eu concordo cos tres. De engadir algo, engadiría que como valor que a min me gusta especialmente a búsqueda da comunicación co público, claro. E o feito de conseguila sin por eso renunciar en ningún momento nin
discurso ideolóxico, nin o seu discurso estético, nin a nada. Creo que o buscou e o traballou moi claramente en toda a súa obra e creo que ademais o conseguiu. Obra favorita? Eso é moito... Non é moi complicado para min, a miña favorita é Días sin Gloria. Bueno, un pouco tamén salientaba eu locho tamén aí Sí, un momento. é unha delas, eu salientaba esa, Doentes, As actas escuras, e, en fin, esas obras que teñen máis que ver con Compostela. Eu sobre o do cinema non o teño tan claro, Efectivamente, Roberto pois sempre estuvo interesado polo cinema, eu sei non moi ben porque fixemos cousas xuntos e bueno, era un gran enamorado, encantáballe o cine e gustaballe falar de cine e procuraba estar ao tanto, ler, coñecer, etc. Pero Roberto parte do cinema, interesáballe e estaba influindo nel, como outras moitas cousas, pero tamén lle interesaba moito Valle Inclán. E en Valle Inclán tamén se considera moi cinematográfico. Tamén se pode dicir, pero eu fixen un pequeno artigo, se me permitides que me cite, por suposto, fixen un pequeno artigo no que tanto se falaba xa da influencia cinematográfica en Valle Inclán, e nese artigo puxen exemplos de obras escritas antes do invento do cinematógrafo, que son os seus primeiros contos, nas que ali podían aparecer primeiros planos, nas que aparecían valores, o cromatismo e diversos aspectos que logo que se consideraban cinematográficos e propios de Valle, pero xa estaban en Valle. E logo, bueno, hai outros moitos estudios agora, porque se lle estuvo dando demasiada importancia á influencia do cine, e agora hai tamén unha intertextualidade entre todas as artes, non? Pero non cabe dúbida, hai, non estou negando que non haxa aí unha grande influencia do cinema, claro que sí, pero tamén hai outras moitas que han influído. Eu quería salientar, como dixen ao principio, a de Valle Inclán. Sí, no, en duda, tamén está Bertolt Brecht por aí, pero evidentemente Bertolt Brecht tamén é un home que mama a cinematografía, é dicir, a súa experiencia en Norteamérica, na vinculación co cine, etc. No, é dicir, por exemplo, destacar que o lema, é dicir, que co que concursas a Sotenor e gana o premio Rafael Dieste, John Huston, non? É dicir, hai unha cita a cinematográfica tamén que atravesa toda a función, non? E eu creo que efectivamente tamén hai unha esponxa que Roberto é cando fai o percorrido do camiño no ano xacobeo que lle permite fornecerse de datos porque hai unha grabación de Alexandre Cribeiro para a televisión española en Galicia que tamén efectivamente Roberto axuda a guionizar, etc. Eu creo que, bueno, é que é inevitable, vivimos é dicir, esa intertextualidade forma parte xa da nosa natureza, é dicir... Sí, pero compre non esquecela. Sí, sin dúbida, eu tamén concordo que a influencia oteriana do Otero Pedrallo, sobre todo o teatro de máscaras do Otero na produción dramática de Roberto, pero tamén está Bertolt Brecht, sin dúbida ninguna, claro. É unha obra que lle gusta especialmente? Manolo e José Víctor, que me quedan por decantarse. Eu propuxen, eu programei Días sin Gloria, o cal... Bueno, vai haber unanimidade na mesa, non sei, un case, non? Non, pero é certo, Rastros é unha obra estupenda, As actas escuras tamén non é, a Sotenor, digamos, a mí é unha proposta que me interesou sempre moito. É difícil en calquera caso. Que deixou moitas tamén, claro, é unha obra extensa na súa promoción. E logo no ámbito, digamos, máis para todos os públicos, pois tamén é interesante o Tou por Routou. Digamos, forma parte da primeira etapa de Roberto a proposta do Tou por Routou, pero tamén aí mestura a cultura popular, a tradición dos contos populares e fai con iso unha amalgama que entretece moi ben a historia e faina moi fermosa, casi naif, se queres, pero moi interesante. E con esa obra ten vostede algunha anécdota, non? Chegoume antes, por Contou suxerencia miña, non? Sí, contou por Routou, é que estiven aí atrás
atrás, hai pouco, en Bos Aires, e entón os rapaces do Colexio Santiago Apóstol de Bos Aires, é dicir, a instancias do centro da Casa de Galicia, puxéronse en contacto co Centro Dramático para que se lle podíase enviar o tou por outou da Loa do Sol para que os alumnos porteños do Colexio Santiago Apóstol montaran aquel texto. E entón, é dicir, entre outras actividades que fóramos a Delegación de Galicia ali, foi ver como quedara a representación do tou por tou. E a verdade é que foi un pouco vivir nun soño, porque escoitar aqueles rapaces porteños falar galego, algúns de orixen coreano, verdade? Eu pregunteime en público e en alto que pensaría Roberto de todo isto, non? E estaría, eu creo que, alucinando como alucinei eu vendo aquel espectáculo que, por outro lado, estaba cheo de interés e era fermosísimo. Eu fixen, efectivamente, que aquilo quedara unha especie de homenaxe e o cartaz co que aquilo se promocionou, o tou por outou, vai ser o mesmo cartaz que utilicemos aquí no Centro Dramático Galego para promocionar o tou por outou en Galicia. É dicir, nunha especie de abrazo galego bonaerense, é dicir, que é unha outra Galicia, a Galicia ideal que decía Castelao, non? Para facer esta especie de símbolo, homenaxe dos galegos da lá cos galegos da cá, non? Pois seguro que lle tería gustado moito, Seguro. Imagino Seguro. que sí. A ver, a obra que lle gusta especialmente a José Víctor Carou. Moitas é moi difícil para min, gustaríame volver a ver Doentes este ano. Gustaríame realmente, pues, unha obra xa chega moi vinculada á Rúa, a Santiago, e gustaríame vela representada este ano. E traballando o CDG intensamente este ano a obra de Bolaño, porque nunca se traballara só sobre a obra dun só autor, non? Isto é algo que non pasará. Bueno, era un deber, nunca. era un deber absolutamente. Sería imperdoable que non pensáramos nese exercicio que ni siquiera é de xenerosidade, é de xusticia poética, non? É dicir, para quen formou parte da historia do Centro Dramático, como decía antes, para quen ademais escribiu páxinas fermosísimas na historia do Centro Dramático, sempre digo, Xelmírez ou a Gloria de Compostela, é dicir, que tivo Roberto, tivo a xenerosidade de coller aquel texto de Daniel Cortezón difícil, verdade, e convertelo en material escénico, o mesmo que o Rosaría, o texto de Otero Pedrallo, para escribir, digo, unha das páxinas máis fermosas, na miña opinión, na historia do centro, pero tamén textos de encarga, como foron A burla do galo ou O mar revolto, quero dicir, con isto que os últimos anos, os anos que van do 99 ao ano 2000, 2002, que é cando el morre, hai un traballo intenso de Roberto, e entón, que este ano o Centro Dramático lle adique toda a súa programación e toda a súa ideación, porque efectivamente Víctor falaba de que tamén hai unha aportación do teatro universitario a este ano, pero hai que decir que efectivamente eu sentei coas aulas de teatro universitaria para propoñerlles que por primeira vez as aulas puxeran en común a un autor e que o Centro Dramático iba a contribuir financieiramente a que eso fora posible, non? Ben feito. Claro, non, é dicir, con isto quero dicir que a pesar da falta de recursos, sí que eu creo que fomos capaces de propoñer un proxecto suficientemente imaginativo para intentar contrarrestar a escaseza de recursos, non? Eso sí. Hai que falar, porque antes introducía Belén o tema da situación do teatro, non? E de unha visión pesimista, porque o mellor é a que toca ter, non? Tendo en conta as circunstancias. Pero sí que me gustaría pedirlles tamén unha reflexión aos demais, non? E a Belén tamén se quere que abonde, pois, eso, na problemática ou na situación actual do teatro galego. Non sei, José Víctor, que pero que ao final tamén é o que ten que exprimir a imaginación, non? Facer co pouco que ten, pois procurar facer o máis posible, non? Sí, home, encantaría que dispusésemos dos recursos para realmente apoiar a produción e a creación, pero nun concello é moi complicado, non? Pero un pouco máis de difusión e de colaboración e de posta en valor. As compañías están a pasar moi mal, un momento no que non hai apenas recursos para producir, incluso eso conleva a perda de ilusión para crear, aínda que tamén hai de dicir que moitas delas
moitas conversas longas con compañías, directores, actores, moitas están buscando fórmulas para sacar a súa creatividade a luz, non? Evidentemente que se resinte máis pois as producións máis grandes que requiren que teñen unha produción máis costosa, non? A partir de aí hai que ver que pode ocurrir e logo intentar reclamar e colaborar coas compañías e cos creadores teatrais para conseguir que eses apoios pouco a pouco, a medida que os recursos vayamos recuperándolos, que agardo que así sexa polo ben de todos nós, eses recursos volvan a empezar a dotarse e non quede no olvido, non deixemos que a crise contribúa a alongar esta situación, senón que a medida que vayamos recuperando para outras cousas, pois recuperemos para o teatro. Non sei se contestei a pregunta. Bueno, eu creo que se entendeu e era un pouco tamén o que lle toca, non? Polo traballo que ten que facer, digo. É un sentir, tamén outra das, non é un momento de dicilo, tamén outra das asignaturas pendentes é a do público, non? Temos que bueno, non é o momento, ou sí é o momento tamén de dicilo, non? Mellor é un momento para ver tamén probablemente haxa que facer un reset e volver a comenzar, non? Entón, probablemente sexa tamén un momento de ver que temos que facer cos públicos, non? Non falo só de difusión, de promoción, senón falo de creación, evidentemente todo o labor que se faga con didácticos, con escolares, o que decía que o éxito que tivo agora en TUI, as funcións escolares de días en gloria, e realmente nos palpamos tamén as funcións teatrais escolares e didácticas, pois duplican e triplican o público das sesións de adultos, non? E penso que é un traballo que temos que facer, ao mellor ten que ser un obxectivo estratégico de difusión, de promoción e de programación. Bueno, hai que moitas cousas para... Pois seguramente si, eu concordo, sen saber nada do tema, non sei se hai alguén máis na mesa. Bueno, en todo caso, eu loxo... No, totalmente de acordo, o sea que eu penso que fixo unha radiografía da situación e ademais vexo que lle dá un carácter optimista, o cal pois tamén me agrada, non? E eu estaba pensando da imaginación que lle botan moitos intérpretes e todo eso, non? Porque están facendo teatro a domicilio e están facendo de todo. Microteatro, propostas en escena... Hai cousas realmente que antes non podías imaginar, pero hoxe en día, para sair desta crise, pois están loitando realmente con imaginación e supoño que con moitas enerxías. Efectivamente, fundamental non perder o obxectivo e a meta, non? Que é tivemos algunha conversa é reconfortante escoitar eso que estas novas iniciativas que teñen moito valor, non perder o obxectivo que é realmente o teatro en toda a súa magnitude, non? Sí, claro, porque as iniciativas son efectivamente moi novedosas, moi interesantes, moi boa saída, pero ainda non hai moito que eu eso do microteatro. Eu son de produción e entonces eu sempre penso noutro aspecto da cuestión, non? Entón, aí atrás, claro, eu tamén vía microteatro aquí, teatro ao domicilio, que si todas estas cousas. E lle preguntei a unha xente de Coruña que se está dedicando a eso, pero, vamos a ver, isto do microteatro, pero isto é realmente rentable. E a resposta que obtiven foi, bueno, hai actores que pagan un gimnasio para manterse en forma. Eu prefiro facer microteatro, Belén. Non é a salida nin a solución, está moi ben que exista todo eso, é certo que eu creo que case o problema fundamental son os públicos, é a distribución,
é que un pode arriscar a producir un espectáculo si vai a ter saída, pero que en este momento non hai nin posibilidades de saída por esa vía de recuperar, e creo que non vai ser nada fácil porque levamos moitos anos de retraso en todo eso. Nos con criaturas estivemos, bueno, non vou a decir onde, pero estivemos nun concello de un tamaño importante hai pouco, e estábamos anunciados no mesmo programa mensual, e ali aparecía criaturas, teatro gallego, entrada 3 euros. O día seguinte, e esa era a única programación teatral que había en 3 meses en ese concello, o día seguinte, tricicle, precio da entrada 22 euros. Hai que ser un pouco conscientes de que, aparte de que non é lóxico, se nos vamos a costes reales, que tricicle, que ni siquiera era tricicle, que era Clownic, unha filial de tricicle, que, bueno, que todo eso, se nos vamos a costes reales, non pode haber esa diferencia no precio da taquilla. Pero é que, ademais, lle estamos trasladando aos espectadores unha información que é absolutamente falsa, e é que este é millor, por eso é tan caro, este é daqui, é dos nosos, isto por 3 euros, porque senón a xente non vai. E entón, todo ese tipo de vicios que se dan aquí, superalos vai levar moito tempo, porque vivimos nun momento no que o millor a saída para moitas compañías si era traballar a taquilla. Pero non se pode traballar a taquilla con unha taquilla de 3 euros. Evidentemente. Non hai maneira de rentabilizar a función. E as funcións escolares si é algo que enche os teatros, que funcionan moi ben, non tanto no económico, porque os rapaces tamén sempre pagan unha taquilla moi baixa, pero é igual, son moi agradecidas. Pero en algún momento haberá que facerse a pregunta de que pasa con todos esos centos de rapaces que agora sí xa van a ver o teatro cos colexios con certa habitualidade, porque eu sei, bueno, miña filla agora xa está, é a máis pequena e xa está na facultade, pero durante o bachillerato e a ESO foi un montón de veces co colexio ao teatro. Bueno, que pasa con todos esos rapaces que unha vez que non os colle o profesor e os leva pola orella, deixan de ir? Unha vez que chegan á universidade, acabouse. Por que desaparecen esos espectadores potenciales que deberan ser? Algo ten que estar fallando aí, creo, porque non é que os vayas a ganar a todos e ala, van a ser espectadores fiéis e van a estar aí e tal, pero é que hai un desnivel, eso, si funcións escolares están enchendo con 300, 400 rapaces todos os días en todos os concellos, porque é a saída que todas as compañías estamos buscando, aparte de todo, o sea, que pasa que despois non siguen? Que pasa, Manolo? Falla un proceso de continuidade. Tamén é verdade que nada axuda, é dicir, o incremento do IVA cultural non axuda efectivamente o estímulo que en moitos casos ata é psicolóxico, é dicir, a xente, sobre todo cando hai unha oferta cultural variada, non? É dicir, pois xa toma decisións e entón efectivamente pois decide máis ir ao tricicle que o teatro aquí, porque ese vai ser o investimento que faga durante o próximo trimestre. Cousas desto non axudan, e tampouco axuda que efectivamente a contraalternativa que se podía plantexar, que era a lei de mecenazgo, non se dá posto en marcha, e eso se engade efectivamente a caída de recursos que desde a iniciativa pública pois efectivamente era o que fornecía a realidade, non do teatro galego, é dicir, a realidade do teatro en Europa, é dicir, porque é así, o teatro é público, non? É dicir, entón, pois, eu non sei, é dicir, eu propuxen poñer un lema na porta do meu despacho que puxera algo así como: farei o posible, intentarei o imposible, para os milagros estarei entrenando, pero
pero con todo non teño variña máxica, non teño receta, é dicir, a única posibilidade que nos, os profesionais, nos queda é intentar propoñer espectáculos de calidade, non? É dicir, espectáculos de excelencia, e a partir de aí, pois é evidente de que a sensibilidade, o esforzo con que os programadores, os xestores culturais poñen en marcha as iniciativas é tarefa deles, porque, efectivamente, conto a experiencia de TUI, non? É dicir, extraordinaria, tanto desde o ámbito escolar como desde a xestión para adultos. É dicir, en TUI non son marcianos, simplemente o que introducen é cariño, é respeto polo que fan, e entón eso, finalmente, ao longo dun ciclo dá resultados, non? É dicir, si todo isto se tratase con esa dimensión de respeto ao público, de saber encauzar, de presentar unha programación coherente, que non disperse, etc., pois ao final hai resultados, non? É dicir, pero para iso, efectivamente, é necesario, pois eso, é dicir, ter continuidade nos programas e nos proxectos, non? Eu intentaría sumar esa proposta da que fala Euloxio, da que falas do Víctor, con esa puntualización que fai Belén a respecto das outras alternativas do microteatro, etc. Non? Eu recordo, porque foi así, que na época da ditadura militar argentina e a seguir no Corralito, é certo que a situación en Argentina foi demoledora, foi terrible, e que tamén, efectivamente, todo se inventou en Bos Aires, os scratches, e o microteatro, e o teatro a tal, etc. Todo está ali. Pero claro, é dicir, eso formou parte de proxectos de resistencia. No momento en que efectivamente desaparece a resistencia, quen emerxe? Emerxe Claudio Tolcachir, Daniel Veronese, os grandes dramaturgos que ahora están, decir, sendo os cabezas de cartel das dramaturxias occidentais, non? Formáronse aí, é dicir, formou parte do seu proceso e a súa formación na resistencia esa emerxencia que agora propoñe, non? É dicir, que, polo tanto, pode haber un xogo dialéctico entre ambas posicións, porque eu, naturalmente, defendo, non pode ser de outra maneira, o teatro repertorio, claro que sí, claro que sí. Pero tampouco te o negas. Evidentemente, non nego, eu dicía que para mí son vehículos, son etapas, efectivamente, son etapas que creativamente poden ser moi interesantes. Isto nos alonga un par de décadas, evidentemente. E vehículos, o tema dos rapaces, para mí non o interpreto tanto como unha fonte de traballo de compañías ou como unha fonte de programación, senón como unha laboura de formación e de creación de público. Cada un pode facer a responsabilidade de cada un programando, a responsabilidade dos profesionais da programación, da creación é enorme, non? A mellor non nos damos conta moitas veces, pero é da responsabilidade de todos nós, de todos os responsables culturais, de todos os programadores, incluso dos políticos que responsables das áreas de realmente ser moi, o sea, cautos e responsables co que facemos programamos, porque aí está o futuro, non? Pois ben o sinto, pero que non se pode alongar máis o programa, porque imos xa cuns minutos de máis, pero estivemos moi a gusto e a verdade é que pasou moi rápido, quedaronos moitos temas por tratar. Gustaríame rematar só pedíndolle a Belén, porque lle toca, que fixera un chamamento a xente para que se achegue a obra de Roberto Vidal Bolaño, porque temos moitas oportunidades de coñecer a súa obra para os que aínda non se puderan achegar a ela. Bueno, eu fago, pero me vas a permitir que, tendo en conta que hoxe mañá está Criaturas no Teatro Principal, fago un chamamento pola compañía propia, porque a xente de teatro aquí fixemos un esforzo moi importante, tanto no económico laboral como, sobre todo, no emocional, aínda que non contábamos tanto con eso, por recuperar este espectáculo un pouco desde os plantexamentos de dirección de Roberto. Non é posible reproducir un espectáculo tal cual, nin tería sentido, pero sí que intentamos manter os seus plantexamentos de dirección, a súa escenografía, a súa iluminación, a súa música e toda, bueno,
parte da posta en escena. Nos parecía moi importante que en este ano se poidera ver de alguna maneira tamén o seu traballo escénico. Creo que o conseguimos, Guede estivo na estrea e creo que non fixemos mal de todo. E, bueno, creo que a mellor homenaxe que se lle pode facer a Vidal Bolaño ir a ver o seu espectáculo. Si non se de Santiago, creo que o Centro Dramático Galego está mañá con Día sin Gloria no Teatro Rosalía e que as bailadelas de Roberto Vidal Bolaño, esa combinación, están hoxe en Ourense. No principal o sábado E no domingo. principal o sábado e domingo. Efectivamente. Bueno, pois non está mal o convite, eu creo que nos podemos sumar todos a él. Moitísimas grazas aos 4 por estar hoxe connosco, a José Víctor Carou, a Manuel Guede, a Euroxe Rodríguez de Ruibal e a Belén Quintáns. Grazas aos 4 por acompañarnos. Espero veros a xiña de todas formas aquí polos nosos estudos. Grazas a todos por seguirnos un día máis. Hoxe falando de Roberto Vidal Bolaño, un home inesquecible, o homenaxeado este ano o Día das Letras Galegas.